Que tal, saúdos? Novo golpe ao narcotráfico na comarca do Salnés. 7 persoas detidas e ao redor dun quilo de cocaína incautado é o balance inicial que deixa este operativo desenvolvido esta madrugada na zona de Vilanova de Arousa pola Garda Civil e a Policía Nacional. Tamén foi localizada unha lancha nunha praia na zona de Rego do Alcalde. De contado, imos con todo isto e tamén coas últimas novidades do brutal asalto que se rexistraba onte en Meis. Porque foi localizado o coche das víctimas dese brutal ataque acontecido nas últimas horas nesta localidade. Trátase do vehículo da parella, un Ford Focus, no que fuxiron este martes os asaltantes. Entre tanto, a parella, que foi trasladada pouco despois do suceso ao hospital, xa recibiu a alta. Os traballadores de ENCE ameazan con ir á folga. O comité dá unha semana de dirección para abordar varias reclamacións. Os problemas co estado das instalacións, as necesidades de máis persoal e a mellora das condicións de seguridade. Chegan a este punto porque din, despois de 7 reunións no 2024, a dirección segue sen tomar medidas. Boiro suma 6 novos axentes ao cadro da Policía Local coa cobertura de prazas mediante oferta de emprego público. Os 6 novos axentes xa tomaron posesión do seu posto logo de superar as probas realizadas na Academia Galega de Seguridade, onde agora comezan o seu período de formación. O alcalde de Outes e o delegado do Goberno en Galicia mantiveron unha xuntanza para analizar os investimentos do Goberno Central no municipio. Destaca o proxecto Renatur para a mellora da contorna do río Tins, así como a mellora da eficiencia enerxética. Vilagarcía diralle adeus en breve á Rúa Conde Vallellano, a General Yagüe e a Almirante Fontán. Porque o Concello quere cumprir dunha vez por todas a Lei de Memoria Democrática e eliminar do rueiro os vestixios da ditadura franquista. Dende Iniciativa pola Memoria din que aínda quedan outras mostras de apoloxía da ditadura na cidade que hai que eliminar e creen que o cambio de nome destas rúas chega tarde. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Novo golpe ao narcotráfico na comarca do Salnés, 7 persoas detidas e o balance inicial que deixa o operativo desenvolvido esta madrugada na zona de Vilanova pola Garda Civil e a Policía Nacional. Tamén foi localizada unha lancha nunha praia da zona de Rego do Alcalde. A operación está baixo segredo de sumario. A Garda Civil e a Policía Nacional desenvolveron esta madrugada unha nova operación contra o tráfico de drogas na comarca do Salnés. Desta volta, o operativo tivo como epicentro o Concello de Vilanova de Arousa e, segundo fontes próximas á investigación, permitiu o decomiso de preto dunha tonelada de cocaína. Se ha procedido a varios registros y se han detenido 7 personas. Se ha confiscado una importante cantidad de cocaína distribuida en fardos y también útiles y materiales relacionados con el narcotráfico. Todo ello en la zona de Vilanova de Arousa. Os detidos son todos de orixe balcánica. Tamén foi localizada unha narcolancha, unha embarcación rápida, nunha praia da zona de Rego do Alcalde, na parroquia de San Miguel de Deiro. Nesta área aparecerán na noite de Noiteboa un tractor e unha lancha semirríxida con 3 motores. Queda acreditado el intenso trabajo y la enorme presión a la que están sometidos los narcotraficantes en esta provincia. Gracias al trabajo conjunto y perfectamente coordinado, y quiero insistir aquí en la importancia de la coordinación que realizan la Guardia Civil, la Policía Nacional y las autoridades judiciales correspondientes. Estamos ante una operación que se encuentra bajo secreto de sumario, por lo tanto debemos de ser muy prudentes para no comprometer en lo más mínimo esta investigación. A investigación está a ser dirixida polo xulgado de instrución número 3 de Vilagarcía de Arousa. Localizado o coche das víctimas do brutal ataque acontecido nas últimas horas no Concello de Meis. Trátase do vehículo da parella, un Ford Focus, no que fuxiron este martes os asaltantes. Apareceu nunha zona próxima á vivenda situada na parroquia de Paradela, no mesmo concello. Os 3 encarapuchados que asaltaron a casa fuxiron no vehículo das víctimas logo de perpetrar o roubo, mallar na parella e mesmo rociar con gasolina a muller. O operativo da Garda Civil para dar con este
Estes 3 homes que falaban en castelán pero cun marcado acento galego continúa en marcha. Dende que se tivo coñecemento dos feitos, está activo un dispositivo pola zona de Arousa e outras comarcas próximas. Pola de agora non se descarta ningunha hipótese, pero algunhas fontes falan dun posible axuste de contas por unha débeda relacionada con narcotráfico. Entre tanto, a parella que foi trasladada pouco despois do suceso ao hospital xa recibiu a alta. E damos conta tamén dun incendio rexistrado a pasada noite en varios colectores da parroquia ribeirense de Aguiño. Tras recibir aviso do incendio, os bombeiros do Parque Provincial de Ribeira trasladáronse ata a zona onde comprobaron que estaban ardendo 4 colectores que quedaron completamente calcinados. As lapas afectaron tamén as fiestras dunha vivenda próxima e un poste eléctrico que resultaron danados, aínda que en menor medida. O operativo consistiu na extinción das lapas e comprobación de medidas de seguridade. Os traballadores da fábrica de Ence en Pontevedra ameazan con ir á folga. O comité dá unha semana a dirección para abordar varias reclamacións, os problemas co estado das instalacións, as necesidades de máis persoal e a mellora das condicións de seguridade. Chegan a este punto porque, din, despois de 7 reunións no 2024, a dirección segue sen tomar medidas. Ultimato dos traballadores da fábrica de Ence en Pontevedra a dirección da factoría. O cadro de persoal reclama cambios na xestión da empresa e advirten de non atenderse ás súas demandas de seguridade laboral, xestión de persoal e investimentos, irán á folga. O que non podemos permitir é que o día de mañá haxe un accidente, Dios queira que non, morra un traballador ou sufra secuelas por deficiencias que todos palpamos no día a día, que este comité ou os sindicatos que estamos presentes na fábrica non iniciáramos unha folla de ruta para solventar esa problemática, porque entón seríamos cómplices da empresa nese sentido. Son situacións que cada día se nos dan máis, tanto a nós como ás empresas auxiliares que traballan dentro da fábrica. Chegan a este punto despois de 7 reunións no 2024 que remataron sen que a empresa tomara medidas de importancia. Despois de máis dunha trintena de denuncias, a Inspección de Traballo decidiron abrir un proceso de conflito colectivo. Que supón? Pois supón mover a maquinaria para meter presión e acabar na folga. Iso é así, non hai máis. Nos o que demandamos, se volvo a repetir, basicamente é que inviertan no que son as instalacións do día a día. Sabemos que se invertiu en Osmond, sabemos que se fai unha serie de inversións, pero que nos falta é a inversión que garantice que a fábrica está ok. Entendes, no tema do día a día, é dicir, espacios comuns, seguridade industrial básica, é dicir, o que son instalacións, por exemplo, que se quedaron vellas. Denuncian o deterioro das instalacións cunha falta de investimento xustificada até de agora polo risco de peche. Tamén falan de falta de limpeza industrial, instalacións obsoletas e manobras de operación que poñen en risco os traballadores. Sobre el tema de la seguridad de las instalaciones, tenemos una necesidad extrema de inversión real y de una gestión y realización efectiva del mantenimiento, que se lleva postergando años con la buena excusa del riesgo de cierre político de la factoría, que tanto y tan bien ha aprovechado la empresa y que a día de hoy sigue siendo más que deficiente y con nula credibilidad por su parte. Con un estado de las instalaciones lamentable que puede derivar en cualquier momento en graves accidentes para nuestros compañeras y compañeros y en cuyo día a día en el trabajo se ha normalizado la incidentalidad fuera de estadística. Tampouco gustan o alto índice de rotación con elevada contratación de persoal por curtos períodos de tempo ou a estrategia de compras. Os traballadores aseguran que non se compra a cantidade suficiente de madeira, o que afecta á produción e, polo tanto, ás súas primas salariais. Cunha merma considerable da retribución dos traballadores, porque as reducións de produción, ben por falta de madeira, de auga ou por decisión empresarial, ao final están afectando unha parte dos salarios dos traballadores que depende da produción da fábrica. É unha ferramenta que tamén emprega a empresa. Non sabemos con que finalidade, pero os feitos están aí. Os traballadores aseguran que as súas reclamacións e a folla de ruta proposta teñen o apoio de todo o cadro de persoal de Ence en Pontevedra. Agora concederán unha semana á empresa para aceptar as súas demandas. Do contrario, iniciarán varias xornadas de folga.
E a CIGA segue de preto a situación laboral de Pescadona, factoría con sedes en Cambados e Vilaxoán e outra planta na illa que está pechada nestes momentos. Dende a Central Nacionalista explican que a compañía mudou de nome sen previo aviso ás traballadoras. Foi o 1 de xaneiro cando pasaron de Pescadona a Peixes e Mariscos Castelete, unha empresa que ata hai pouco contaba só cun único empregado. Lamentan que a empresa volvese ás andadas de non trasladar este tipo de información ao comité de empresa, algo que están obrigados a facer. Dende a CIGA sospeitan que isto servirá para retrasar os trámites xurídicos e administrativos que ten de embargos de sentenzas firmes relacionadas con pagos salariais, indemnizacións de despido ou o pago de baixas médicas. Na central lembran que esta empresa conta con representación sindical por primeira vez dende hai tan só un ano e que foron xa varias as movilizacións que tiveron que convocar por fraudes en cotizacións, discriminación a certos traballadores ou que os salarios non se pagaban mes a mes. Din que este cambio a Castelete parecelles raro e que xa pasou un ano sen que a situación laboral se normalizase. Sorprendeunos cando en decembro detectamos, por aviso de algunhas compañeiras, que estaban recibindo cobro da súa nómina, en vez de como Pescadona, cobraban como Peixes e Mariscos Castelete, sin estar de alta nesta nova empresa. Co cal é unha regularidade que administrativamente e jurídicamente terá que aclarar directamente tamén a empresa cos servicios de tesorería e cos servicios da Seguridade Social e a Inspección de Traballo. Nós estamos pendentes tamén de que se celebren máis xuicios, tanto de reclamación de cantidades como de dereitos. Boiro suma 6 novos axentes ao cadro da Policía Local coa cobertura de prazas mediante a oferta de emprego público. Os 6 novos axentes que xa tomaron posesión do seu posto superaron as probas realizadas na Academia Galega de Seguridade, onde agora comezan o seu período de formación. Un proceso que se alongará durante 6 meses antes de incorporarse ao corpo da Policía Local boirense de forma definitiva, previsto pro mes de xuño. Estas novas incorporacións, xunto cos procesos de cobertura de prazas que se están a levar a cabo para oficiais e inspector, permitirá ao Concello poder dispor dun cadro de persoal na Policía Local acorde ás necesidades do municipio. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza fai público o seu calendario de mobilizacións para reclamar a cobertura das prazas de médico en atención primaria. A primeira das citas será este venres ao mediodía, cando entregarán no Concello de Ribeira as máis de 2.000 sinaturas recollidas para demandar que se dote de 2 facultativos no Centro de Saúde de Aguiño. O día 24 a concentración realizarase ás portas do propio Centro de Saúde da parroquia, mentres que o venres 31 levarán as súas protestas ata a sede do Sergas en Santiago. A plataforma porá autobuses gratuitos para trasladar ata Compostela os interesados. As movilizacións continuarán ata mediados de febreiro. O día 15 está prevista unha nova concentración no Centro de Saúde de Aguiño ás 5 da tarde. O Concello de Vilagarcía vai dar unha volta ao seu rueiro para retirar nomes de rúas con simboloxía ou que fan apoloxía do franquismo. Ampliamos despois da publicidade. Continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. O alcalde de Outes e o delegado do Goberno en Galicia mantiveron unha xuntanza para analizar os investimentos do Goberno Central no municipio. Destaca o proxecto Renatur para a mellora da contorna do río Tins, tamén a mellora da eficiencia enerxética. Son varios os investimentos realizados polo Goberno Central en Outes nos últimos anos, encamiñados a unha transformación ecolóxica e digital cara a un modelo máis sostible que mellore a calidade de vida dos veciños. Entre os investimentos máis destacados nesta liña figuran a mellora na contorna do río Tins, financiada con fondos do Plan de Recuperación, e a conexión da Praza do Concello co Paseo Fluvial, no marco do proxecto de sustentabilidade turística do xeodestino da Ría de Muros Noia. Os investimentos que nos últimos tempos
fixo o Estado, a Administración Central, o noso Concello, que basicamente son dous grandes proxectos. O primeiro é o da sustitución das luminarias, un proxecto financiado polo IDAE de cerca de 900.000 euros, que xa rematou ese proxecto hai un par de anos, e agora o proxecto Renaturoutes de renaturalización do río Tinsa aquí na Serra de Outes, un proxecto tamén de cerca de 1 millón de euros, onde participan, eso sí, outras entidades, non só o Concello de Outes. Na xuntanza de traballo, o alcalde e o delegado abordaron tamén outras actuacións futuras para o municipio, como a necesidade de avanzar en materia de vivenda social. Manolo González plantexou tamén a necesidade de desbloquear a situación do Hotel da Praia de Broña, en avanzado estado de deterioro. Alguna iniciativa en materia de vivenda de alugueiro social, que nos temos proxectada, na medida en que agora mesmo é unha prioridade do Goberno Central, e creo que de todos os gobernos, analizar a posibilidade e a viabilidade de ampliar a oferta que por agora é moi minúscula en Outes de vivendas de alugueiro social. Outra das cuestións que tratei co delegado do Goberno foi a situación na que se atopa o Hotel A Viriña do Mar en Broña, que é un hotel que se leva varios anos abandonado, e que, non só está en primeira liña de costa, senón que ademais estuvo afectado por un proceso de incautación no seu momento, por temas de loita contra o narcotráfico, non? Justamente o que quixemos é interesarnos sobre a situación patrimonial deste inmoble de cara a resolver un problema, non? Porque ao final o problema estamos sufrindo nós, os veciños, os cidadáns de Outes, posto que o inmoble cada vez vamos a un estado de maior deterioro. Creemos que tamén aí necesitaremos o apoio da Administración Central do Estado para resolver este problema. A reunión deste martes entre o alcalde de Pontevedra e o secretario de Estado de Transportes deixou bo sabor de boca no Concello pontevedrés. Tanto é así que o goberno local ve máis preto a materialización dunha das súas bellas aspiracións, a humanización da Avenida de Compostela. A actuación estaría máis preto de confirmarse a cesión dos 3,2 km da estrada N550 entre Pasarón e a Cendona do Ministerio de Transportes ao Concello de Pontevedra. Segundo Miguel Anxo Fernández Lores, a solicitude do goberno local ten un informe técnico favorable, eso depende do visto bo da Dirección Xeral de Estradas. Tú entras na rotonda que vai hacia Monteporreiro, en Médico Ballina, e a partir de aí entras dentro da cidade e de 2 carrís pasamos a 4, cunhas velocidades excesivas. Non se pode conectar o barrio do Burgo coa Xunqueira e co campus universitario, e iso pide calmado de tráfico, pide melloras de seguridade vial e pide conexión, non? Da universidade co propio, e entón, claro, tenemos que, na medida das posibilidades económicas, facer un proxecto de integración de toda esa vía, non? Vila García diralle adeus en breve a Rúa Conde Vallellano, Xeneral Yagüe e Almirante Fontán. O Concello quere cumprir dunha vez por todas a Lei de Memoria Democrática e eliminar do rueiro municipal os vestixios da ditadura franquista. Esta mañá celebrouse un encontro entre os voceiros das distintas formacións políticas para avanzar no cambio de nomes, buscando o maior consenso posible e dándolle máis protagonismo ás mulleres. Dende Iniciativa pola Memoria din que aínda quedan outras mostras de apoloxía do franquismo na cidade que hai que eliminar e cren que o cambio de nome destas rúas chega tarde. A Rúa Conde Vallellano será a primeira en cambiar a xiña de nome. O Concello de Vilagarcía quere cumprir dunha vez coa Lei de Memoria Democrática, eliminando do rueiro da cidade esta vía dedicada ao que fora ministro de Obras Públicas durante a ditadura. Tamén queren rebautizar outras 2 vías, Xeneral Yagüe e Almirante Fontán. Esta mañá celebrouse un encontro entre os voceiros das distintas formacións políticas para avanzar no cambio destes nomes, buscando o maior consenso posible. A idea é chegar a unha postura consensuada entre todos os grupos da corporación. Temos a responsabilidade de,
pues, nomear rúas con nomes que queremos que prevalezan durante décadas e que sexan referentes e que xeneren consenso neste caso entre a corporación. O que teñen claro dende o Concello que os cambios deben servir tamén para darlle máis protagonismo á presenza de mulleres prácticamente invisibles no mapa da cidade. No Rueiro, na historia, evidentemente as mulleres somos as grandes escancidas da historia da humanidade, sempre un pouco afastadas e lonxe da memoria da historia da humanidade en xeral, e polo tanto creo que ademais temos moitas mulleres en Vilagarcía, moitas mulleres galegas, moitas mulleres nacionais a nivel internacional que creemos que son merecedoras de ter rúas en Vilagarcía. Unha postura que comparten dende Iniciativa pola Memoria. Dende este colectivo din que ademais de Luís Pando e Gómez Paracha merecen unha rúa 3 mulleres da vila que sufriron a brutalidade da represión franquista. Juana Núñez, asesinada en Lobeira, embarazada de 8 meses. Josefa Barreiro, de Carril, asesinada o 17 de marzo do 37. E Pilar Fernández, asesinada en Loenzo nunha casa con 4 persoas máis. Con todo, dende Iniciativa pola Memoria creen que estes cambios chegan tarde e que os vestixios do réxime dictatorial deberán ter desaparecido hai xa moito tempo, máis aínda co Partido Socialista gobernando no Concello. É un pouco vergonzoso todo isto. Non poden levar medallas porque nas merecen. O Partido Socialista gobernou Vilagarcía durante 34 anos. A dereita democrática 12, que tampouco se libra, porque se é democrática, a ver, temos unha lei de memoria 2 veces feita pola organización do alcalde do Partido Socialista. No goberno local recoñecen a demora nestes cambios, apuntando que si se teñen dado avances significativos nos últimos anos, como a retirada da cruz franquista da igrexa. No Concello tamén están a estudar o cambio das rúas Rei da Viña, Ribero de Aguilar e Fariña Ferreño, pero neste caso non hai unanimidade sobre a súa retirada. Hai algúns nomes que tamén xeran certas discrepancias e, bueno, nesa liña estamos traballando, precisamente vemos de ter unha reunión agora todos os grupos da corporación para buscar fórmulas consensuadas. Bueno, hai outros nomes que tamén están vinculados neste caso a ese pasado oscuro da nosa recente historia, imos traballar para tratar de cambialas tamén. En Iniciativa pola Memoria exixen o cambio desas rúas e tamén que se cumpra a lei ata o final coa retirada dos derradeiros vestixios do franquismo que aínda perviven. Quedan nomeamentos, unha chea deles aí dentro que forman parte do arquivo municipal, nomeamentos caso González Garra, que foi un das persoas que ten moito que ver ca sangue que hubo en Vilagarcía, que hubo 70 asesinatos. En Versión, as casas estas as vivendas sociais que están ao lado do ambulatorio, que esas teñen o yugo da falanxe ali diante, que eso hai que sacalo. Polo de agora, a intención de Rabelle facer efectivo o cambio de nomenclatura de Conde Vallellano, Xeneral Yagüe e Almirante Fontán antes deste verán. O Concello de Ribeira disporá neste primeiro trimestre do ano dunha ampla oferta formativa no eido da capacitación digital. A aula CEMIT acollerá cursos de informática en diversos niveis, así como os exames da plataforma EMA para as persoas que remataron os cursos de teleformación. A primeira das citas será o mércores 29 de xaneiro, cando os usuarios da plataforma EMA que realizaron os cursos de competencias digitais poderán facer o exame para acreditar a formación adquirida a través desta plataforma multimedia de aprendizaxe. Os exámenes da plataforma EMA son unha serie de probas que se poden facer de forma presencial no CEMIT. Están exclusivamente pensados para xente que foron facendo os cursos de teleformación dende as súas casas na plataforma EMA, que é un espacio multimedia de aprendizaxe que ten a Xunta. E unha vez teñen todos estes cursos rematados, para acadar o diploma teñen que facer un examen que para que teña validez de facerse dentro do aula CEMIT. Por eso se reserva este día, o día 29 de xuño, para que todos aqueles que hayan feito estes cursos se podan ir hasta a aula para facer os ditos exámenes. A maiores, durante todo o mes de febreiro, o Concello organizará un curso de 25 horas de competencias digitais básicas que se impartirá de luns a xoves en horario de 10 a 11:30.
haberá un curso de competencias digitais básicas de 25 horas para todo aquel que se quera anotar, de 10 a 11 da mañán, de luns a xoves, no que se van a poder aprender distintas versións e sistemas operativos disponibles, o que, bueno, o inicio apagado as funcións básicas do ordenador, así como a hibernación, programas básicos para que podan empregar o navegador, os exploradores de archivos, a informática máis básica para que todo aquel que todavía non teña competencias neste eido poda empezar a manexarse desta forma. Esta formación aberta a toda a cidadanía complementase cos cursos de informática básica dirixidos especificamente ao alumnado do Obradoiro de Emprego Taume e do Programa Integrado de Emprego. Neste caso serían 36 horas de 9 a 13 horas a 1 da tarde de sistema operativos, funcións principais, periféricos, tipo conexión e configuración, concepto de tipos de archivo, visualización de archivos, impresión e escaneo, traballo en redes, correos electrónicos e internet e programas de aplicación de ofimática. A Asociación de Empresarios de Ribeira informa que ampliará ata o 19 de xaneiro a apertura da pista de xeo situada no Malecón. A boa acollida desta instalación, que nun principio ia pechar o pasado domingo, motivou que a patronal e a empresa responsables apostasen por estendela unha semana máis. Así, aqueles que aínda non tiveran ocasión de probala poden animarse a patinar ata este domingo. O prezo da entrada é de 7 euros, pero existen bonificacións para clientes do comercio local. A pista permanece aberta en horario de 11 da mañá a 11 da noite. Pois así rematamos a actualidade xa. Saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.